Ou que o cineraban porque era máis barato, ou que se a viúda non iba de negro. Que non, home, que non. Que non bota faltar faino igual. E que ao final xuntámonos todos para despedilo, e tamén é bo recordar as bons ratos, as troulas, e botar unhas risas. Con respeto, claro, con respeto. Cultura todos os días.